O presente proxecto ten como finalidade promover a participación activa do alumnado na vida do centro educativo mediante a realización de actividades de voluntariado que están orientadas a mellorar a organización, convivencia e dinamización da comunidade educativa. A través deste programa, os estudantes desenvolven competencias privadas e sociais que fomentan valores como a responsabilidade, cooperación, solidariedade e o compromiso coa súa contorna. Favorecer a implicación do alumnado na organización e funcionamento do centro. Potenciar o traballo en equipo e a participación na vida activa escolar. Mellorar a convivencia e o clima educativo. Desenvolver habilidades organizativas, creativas e comunicativas. E promover o sentido de pertenza e corresponsabilidade cara ao instituto. O alumnado voluntariado participa en diferentes tarefas de apoio á organización interna do instituto e contribuíron á mellora da xestión de espazos, actividades e materiais. Esta colaboración axudou ao desenvolvemento da autonomía e responsabilidade privada. Os estudantes colaboran na preparación, desenvolvemento e evaluación de actividades complementarias extraescolares organizadas polo centro, facilitando a participación do resto do alumnado e contribuindo ao éxito das iniciativas educativas. O voluntariado participa activamente na planificación e desenvolvemento do Festival de Nadal, colaborando en tarefas como a decoración de espazos, a coordinación de actuacións, a preparación de materiais, de difusión do evento e apoio logístico do evento. Dentro das actividades culturais do centro, o alumnado voluntario contribúe á organización do Festival de Entroido mediante a elaboración de propostas. Decoración temática, coordinación do concurso e actividades lúdicas, así como apoio á xestión xeral do evento. Co obxectivo de fomentar a convivencia e a participación, os voluntarios colaboran na organización de campeonatos deportivos e xogos durante os recreos. Entre as súas funcións inclúese a elaboración de calendarios, control de partidos e arbitraxe e entrega de premios. O alumnado participa na organización e dinamización das aulas de xogos e outros espazos de uso compartido, promovendo actividades lúdicas, educativas e de convivencia. Así mesmo colabora no mantenimento do material e a correcta utilización destes espazos. Os estudiantes voluntarios colaboran na creación de recursos gráficos e organizativos para o desenvolvemento das actividades do centro. Entre eles, cartelería informativa e promocional, diplomas e certificados de participación, listaxes para participantes e documentación organizativa, materiais de difusión para actividades e eventos e deseño gráfico para campañas e proxectos do centro. Os voluntarios colaboraron no deseño do acto da graduación, que se fai no propio centro en maio. Ademais, participaron na organización do acto e no seu desarrollo coa iluminación e a música. O alumnado voluntariado fixo de guía para as familias dos alumnos que veñen de outros centros. Explicamos como é o centro e todo o que se refire á organización e á convivencia. O programa desenvólvese mediante a participación voluntaria do alumnado e a coordinación do profesorado. As tarefas distribúense mediante a capacidade e disponibilidade dos participantes, fomentando a iniciativa e o traballo cooperativo. Principalmente aproveitamos as gardas ou tempos de lecer ou cando falta profesorado para poder facer todas as actividades programadas. Que esperamos conseguir para mellorar o noso centro? Incremento da participación estudantil na vida do centro. Mellora do clima de convivencia e colaboración. Desenvolvemento de competencias sociais e comunicativas. Maior dinamización de actividades culturais, deportivas e recreativas. O proxecto do voluntariado constitúe unha ferramenta para fomentar a participación activa do alumnado e o seu compromiso coa comunidade educativa. A través das diferentes actuacións desenvolvidas, os estudantes adquiren experiencias formativas e gran valor privado e social, contribuindo ao mesmo tempo á mellora do funcionamento e convivencia no centro educativo.